profesores e profesoras. Nós somos os de quinto, e no proxecto Muller tiña que ser, eliximos Ángeles Alvariño. Deixámonos por esa presentación, esperamos que vos guste. Muller loitadora. Cando naceu os seus gustos? Naceu en Serantes Ferrol, o 3 de outubro de 1916. Foi unha nena inteligente, curiosa, que con 3 anos aprendía solfeo e piano. É fillo do doutor Antonio Alvariño Grimaldos e de María do Carmen González Díaz Saavedra. Seus pais estaban encantados. Seu gusto pola lectura lle leva a explorar con asiduidade a biblioteca dos seus pais. Tamén lle gustaban os animais. Ela quería verlos todos. Saben de pequena. Ángeles, saben de pequena, facía estudos dos cangresos, das flores ou das aves mariñas da lagoa da praia de Domiños en Ferrol. Os seus estudos. En Ferrol, en 1918, estuda no recentemente inaugurado Instituto Concepción Arenal. Finalizou o seu bacharelato en Santiago de Compostela, con 2 traballos, un de Ciencias Naturais e outro de Humanidades, titulados As mulleres no Quixote e Insectos Sociales. En 1933 empezou a carreira de Ciencias Naturais na Universidade de Madrid, que finalizou en 1941, debido á interrupción causada pola Guerra Civil. En Madrid, en 1936, en Madrid existió a Residencia de Señoritas, un centro de enseñanza universitaria para mulleres. Estaba entusiasmada, pero hai un golpe de Estado e comeza a Guerra Civil. Ten que suspender os estudos e volver a Ferrol. Comeza unha época moi complicada, mas ela non se rende e pétese estudar idiomas. A súa vida persoal. En 1940 casouse con Eugenio Leira, manso capitán da Marina Ibérica española e cabaleiro da Real Militar Orden de San Hermenegildo. En 1942 naceu a súa filla, Ángeles Leira Alvariño, arquitecta e urbanista radicada en Estados Unidos. E eu, no 1952, estudo o zooplancton, que son bichiños moi pequenos. O zooplancton pode emitir unha luz chamada mar de ardor. Mar de ardor. Ángeles investigou o zooplancton, que é un conxunto de microorganismos, é dicir, seres moi pequenos. Unha curiosidade deles é que teñen a capacidade de emitir unha espectacular luz azul fosforescente que forma o mar de ardor.
Para recoller o plancton utilizan larvas e ovos de sardina. Capturaba o plancton a augas templado cálidas que non son de todo cálidas, pero están temperadas. Estudou o zooplancton. Que é o zooplancton? Son microorganismos unicelulares e pluricelulares heterótrofos. É un conxunto de diminutos organismos animais que serven de alimento a especies máis grandes do océano. Este é plancton. Aquí un vídeo de como se recolle das redes que creou Arnold. Oceanográfico británico, o Sarsia. A partir de 1956 realizou as súas investigacións en Estados Unidos. Woodhull, en 1956, obtén a bolsa para investigar no Instituto Scripps, onde estará moitos anos. Alí coincidirá con Mary. En 1970 convertirase en bióloga investigadora no recoñecido South Fisher Science Center. 22 especies novas. A cada especie nova poñalle un nome que homenaxeaba alguén importante para ela. Exemplos: Pandea cibeles, Eranopocils, Lens eupheniae, Sagita pulsae, Necrocardia antoniana. Estas son algunhas das especies descubiertas. A partir de 1976, recibiu numerosos nomeamentos académicos, deu conferencias por todo o mundo e seguiu traballando despois de xubilarse. Escribiu un libro de historia sobre a primeira exhibición científica.
a de Malaspina e Bustamante. Sabedes que é un buque? Un buque é como un barco, pero algo máis grande. O buque. O 24 de febreiro de 2012, no astilleiro de Armón, Vigo, foi botado o buque oceanográfico Ángeles Alvariño, amadriñado por Ángeles Leira, filla da científica. Buque oceanográfico. Abreviatura de zoología. A abreviatura Alvariño emplease para indicar a Ángeles Alvariño como autoridade na descripción e taxonomía en zoología. Abraham Ozádoga. Este é o libro da súa vida. Isto chamase o microscopio. Ele o sabe. E esta é Ángeles de Nova. O libro Unha observadora, o libro de Enrique Mauricio de Carlos Taboada, que lle dedicaron a Ángeles Alvariño, é un resumo da súa vida, desde que era pequena ata que se convertiu nunha gran científica. Colección Millóns Rodeos. Como pudestedes ver antes, o seu libro está nunha colección con outros libros de algúns dos museos máis importantes galegos. Ela, el debuxo, e ela na realidade. Freire Dominos. Aqueles terreos que tiña preto a Freire Dominos regalaríalles ao municipio para que as nenas e nenos pudesen estudar a saber, a natureza, a magnífica carretera natural. Como fixera ela, cando era unha delas. Día da Muller, Galería Mulleres, abril de 2012, Ángeles Alvariño. Fontes consultadas.